En 2017 fácese 100 anos da Revolución Bolchevique e, por tanto, o próximo ano augúrase do editorialmente marcado por ese motivo. Imaginamos que aparecerán moitas versións da vella guardia comunista gabando o leninismo e tamén que o pensamento ultraliberal aproveitará para salientar os episodios de represón na súa face máis escura. Pensamos que sería interesante facer unha revisión dos 100 anos desa Revolución Bolchevique vista contemplada desde Galiza. É parte do ensayo en lingua galega como objetivo programático do galeguismo foi sempre pensar os temas universais desde este país, focados daqui. E con ese proxecto dirixímonos a dúas editoras, a Través e a Xerais. Por que a dúas editoras? Porque existe este litixio ortográfico que todos coñecemos neste país. Debo dicer que se unha autora ou un autor sempre se senten gratos ás editoras cando atenden o seu traballo, neste caso o agradecemento é máis intenso aínda, porque as dúas aceptaron con absoluta amabilidade, con absoluta entrega, un proxecto que consistía apenas nun índice sin confirmación aínda dos autores e das autoras. E tivemos a total e absoluta liberdade para chamar. Chamamos a persoas representativas por pertencer a organizacións leninistas, por ser historiadoras, por ser mulleres, por poder contribuir con revisións ao respecto dos símbolos, da arte. Tentábamos un pouco atender tanto o ideario bolchevique naquele momento histórico como a penetración das ideas bolcheviques na Galiza e de unha maneira máis lata, máis extensa, a todos os símbolos, no? O que era ter o cartón do partido colocado no casaco. Entendo que o interese do libro é o de ter unha divulgación amena de un tema político, de un tema histórico que marcou estes 100 anos, mas tamén ter algo que un fito na historia editorial deste país, que dúas editoras diferentes, caracterizadas por publicar en normas diferentes, se unan para dar voz a esa pluralidade de voces. Eso é o que podemos encontrar en Bolchevique.